Lembrádesvos disto? O noso representante recibiu unha ameaza, unha ameaza directa por parte dun paisano a soldo do PP. E isto, lembrádesvos O disto? goberno intentou fotografiar a unha persoa do público asistente. Levamos meses denunciando prácticas de amedrentamento. No, cuidado porque... Cortes de micros, ameazas, fotos ao público. Isto vai de mal a peor. Agora difunden un vídeo sacado de contexto con acusacións falsas e miserables. De novo, non é un erro nin unha saída de ton. É unha estrategia fría, calculada, para construir un relato que desvíe a atención da realidade e, de paso, destruir persoalmente a quen cuestiona o poder establecido. Neste caso, o obxectivo novamente é claro: desprazar o foco. Queren que falemos dun bulo, mentres as traballadoras do SAF seguen en folga indefinida, loitando contra condicións laborais inxustas. Mentres eles gastan tempo e recursos en sementar medo, as traballadoras seguen sen cobrar o que merecen, sen recoñecemento e nunha precariedade que leva anos consentida polos gobernos. Que non vos enganen, os bulos pasarán, pero a loita é real e digna. Nós imos estar sempre ao seu carón, porque apoiar as que coidan é defender unha sociedade máis xusta, sempre defendendo a clase traballadora.